Oxe tras unha colección Algo bueno, distinto unha colección, o, o normalmente sí, De momento, non, ni sei se si van a sair máis De momento saíron tres títulos Para os máis pequenos da casa De feito xa ves que veñen preparados Un cartón duro E titulanse O formigueiro, a colmea E a árbore uh -huh. E o que fai é explicarnos Digamos que o que a colección en si sí non ten nome Pero coñeza a bellas e a súa vida Coñece as, coñece as formigas e a súa vida e coñece, coñece as, árbores. Entón, por exemplo, na árbore vai nos contando todo o que sucede nun árbore. Desde os distintos paxaros, o resto de animais, os niños, sobre todo o vocabulario, porque nos fala dos nomes dos paxaros. Mira, rula, curuxa, pegamarza, o peto... Ai, viñame moi ben animais, a mí. Pois, a, de verdade, porque Me os, ve, os, oh, no, sí, ve. sí, os nomes dos, Dos, pasaros, dos pasados non creas que que mosse todos, non? non pois no formigueiro tamén nos fala das distintas formigas e como é a súa vida, como está distribuído un formigueiro por dentro, que parece que hai un burato na terra, non, pero dentro non, hai moita vida, sí, por aí sí, abaixo hai moita vida. Sí. E entón tamén están jerarquizadas as cousiñas, as formigas. As bueno, igual que as abellas, e igual. que é outra colmeia tamén. Ademais as abellas son reais porque teñen unha reina, si, Unha monarquía, raínia. perdón, quería si dicir unha si, monarquía porque teñen unha raíña. Si, Pois xa ves, a bella reina, as obreiras, vai contando tamén, falanos do que é o que fai cada a xalea una. real, o mel, todo, ves como é a, a colmea pois é por dentro. Pois é unha colección moi didáctica, moi didáctica para os máis pequenos, bueno, para os máis pequenos, pero xa te digo, é bonito... A ilustración Para está moi ben, pero non tan pequenos, porque xa trae algo que saber de texto. Teñen que saber ler. Ainda que se lle lea, pero bueno, quero dicir que xa bueno, teñen... Ves, eh, se si, si non o vamos a lernos, polo menos leer yo algún pequeno. E así eu polo menos aprendería os nomes dos, bueno, do, ves, dos pasaros e das árbores. Claro. Eh, e tamén é moi interesante saber como fan a, a mel... A, as abellas, as abellas. Sí, sí. e despois as formigas que sempre as estamos matando cada vez que aparecen pum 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 a pisar a pisar pois tamén teñen que estar teñen e tamén a teñen, a teñen o seu por, o seu porqué de existencia vale, pois pues a recomendar para un, unha colección didáctica para os nenos da casa hasta que idade? cinco, seis anos incluso, porque trae información que lles pode valer, para máis pequenos tamén sirve, porque xa ves que trae moita ilustración. E, e ademais, aparte de, estar, a parte de estar lendo, tamén poden xogar. Uh Moi ben, pois non a perdan. <coughs>